o Consello aprobou interpoñer un recurso de inconstitucionalidade sobre a Lei Orgánica 1/2024 de amnistía. Era un recurso xa anunciado, era necesario o dictamen do Consello Consultivo de Galicia. Este foi emitido e, seguindo este dictamen e seguindo tamén as decisións da Asesoría Xurídica da Xunta de Galicia e tamén a xurisprudencia, por suposto, que recoñece o dereito das comunidades autónomas a interpoñer recursos de inconstitucionalidade non só para defender as competencias propias, senón tamén cando se considera, como é o caso, que é necesario restablecer a orde xurídica constitucional vulnerada por unha norma xurídica. Sempre dixemos que actuaríamos con toda a contundencia e con todas as consecuencias cando pensemos que normas ou decisións atentan contra os intereses de Galicia, como creemos que é este caso.